escritora Marilar Alexandre. Marilar es una galega nacida en Madrid, bióloga, viajera, poeta, feminista, narradora, traductora, profesora de universidades. Fue la primera mujer ganadora del premio Xerais de novela con novela, perdón, Teoría do Caos. Esto sucedió en el año 2001. Ganó también el premio Merlín en 1994 con la Expedición do Pacífico. Y la Fundación Caixa Galicia de Literatura Juvenil con la Cabeza de Medusa en 2008. Conseguiu así ser a primeira e única persoa que ten no seu poder os tres trofeos dos tres premios convocados pola editorial. Ten a palabra a escritora e amiga Marilar Alexandre, que le dá o texto O Círculo de Luz, escrita con filtro de luz. Muchas grazas a Edicións Xerais por convocarnos a todos, todos os anos, nesta festa da literatura. Moitas grazas a todos vos por estardes aquí. Grazas tamén a Celso Emilio Ferreiro, do que celebramos este ano os 100 anos, e que non esquezamos, porque a veces estas cousas se esquecen, cando se fala de centenarios, que foi unha persoa cun fondo compromiso de esquerdas. Unha fotografía dos días posteriores do terremoto de marzo de 2011 en Xapón ficou grabada na miña memoria. Un neno de 9 ou 10 anos deitado boca abaixo na escuridade, tal vez nunha tenda de campaña, lea rapidamente un libro á luz dunha lámpara de camping que proxecta un pequeno círculo. Este círculo de luz é o único espazo físicamente iluminado nunha imaxe dominada polas cebras. Porén, é algo máis. Un territorio alumeado do que termar cando en torno reina o desacougo, o lugar das palabras, que identifican a existencia de outros tempos posibles. Un grande esperanza, miúdo como a semente da amapola. Se o círculo de luz onde habita o libro é un salvavidas, cal é o papel de ler? Eu describí. Que ninguén se chame a engano. O papel para a lectura non é o de evasión nin o de esquecemento. Certo, hai que ler para fuxir. Hai que escribir a chamada literatura live. Mas, a pesar de que en inglés esa palabra pode significar tanto leve como luz, ese libro sen peso e insustancia non alumea. Emite unha luz máis efémera que os mistos cos que a pequena vendedora de Andersen consulaba imaxes. A literatura light e os libros de verdade o cos trompos de plástico cunha lámpara dentro o lume da vareira. Así é como responde Franz Kafka a pregunta para que ler. Solamente deberíamos ler libros que traen en nós, que nos avillonen. Se o libro que lemos non nos acorda cunha cuñada no cráneo, entón, para que o lemos? Para que nos fagas felices, Cristín. Os libros que nos fan felices poderíamos escribirlos nos mesmos, se non nos quedase outro remedio. Precisamos libros que fagan en nos o efecto dunha desgraza, que nos don profundamente, como a morte de alguén máis querido que nos mesmos, como se fósemos desterrados nas fragas remotas, longe dos homens, como un suicidio. Un libro debe ser a marchada para o mar xeado que levamos dentro. Carta a Óscar Pollack, Xaneiro, 1904. Os libros que iluminan son únicamente aqueles que arden. Foron escritos con lumen e gardan aspas nas súas páxinas. Traban en nos con mil Kafka. Clavan o seu ferrete. Iso é o que ocorre con obras como a Metamorfose, O Proceso, Unha Colonia Penal de Kafka, O Corazón da Escuridade de Conrad, publicada en 1902, 2 anos antes da Kafka. Follas novas de Rosalía, Matar ao Rei Señor de Harper Lee, ou en tempos recentes A Historia Natural da Destrucción de Segal ou Xirasois Cegos de Alberto Méndez. Libros que abordan a tortura, o colonialismo, a emigración, o racismo, a guerra ou a represión dos vencidos. Pasados aos anos, na luna no máis de 100,
conservan intacto o seu lume, a súa luz. Mas non é estranho. Écuba e as troianas, as traseiras de Eurípides ou das vencidas na guerra de Troia, seguen estremecéndonos despois de 24 séculos. Ainda nos libros citados arriba veñen a seducerme cuestións sociais, hai outros nos que arde o amor, a incomunicación, a solidade ou o amor. É o caso de Follas Novas, a poesía de Pilar Pallarés, do libro das devolacións, o Leopardo Son, da Ariana Matova, da de Paul Celan. É o lume o que preserva a escrita. Gardouna nos antigos de Persépolis, a cidadela de Darío, construída no século VI antes da nosa era. Os documentos deses arquivos eran tabuiñas de arxila, pequenas porcións de lama seca nas que foron gravadas en escritura cuneiforme as contas dos almacéns, os salarios dos funcionarios, iguais por certo para homens e mulleres, os tributos en vacas e castróns ou os decretos dos reis. O destino desas tabuiñas sería desfacerse co sol, as chuvias, o paso dos anos. Porén, Alexandre Magno invadiu Persia, plantou lume a Persépolis, os seus arquivos e bibliotecas. Os palacios ficaron arruinados, a cidade foi abandonada, os seus tesouros saqueados e a meira de parte das tábuas perderos. Mas unha parte resultou cocida no incendio e este paso polo lume converteu a lama nun material cerámico, senón indestructible, si moito máis resistente. Son estas pequenas tábuas cocidas as que preservaron para nós fragmentos das historias copiadas no Palacio de Darío, as vendas, o custo dunha viaxe. As laparadas iluminan uns poucos instantes na vida de homens e mulleres, tan parecidos a nós, que viviron, amaron e morreron hai 25 séculos. Atravesar o lume resulta, ás veces, crucial. Do incendio de Persépolis, a fogueira, que no capítulo 6º arman o cura e o barbeiro, citados pola sobrinha nos libros de Don Quixote. Igual que o incendio conservou as tabuiñas dos arquivos, a fogueira do cura do barbeiro dado para nós a biblioteca de Don Quixote, ou atrevo-me a decir unha parte da biblioteca de Cervantes, que de outra forma sería difícil imaginar. Pois ainda a primeira vista parece que o propósito da fogueira é queimar libros, se levamos a conta por unha banda os que se tiran a corte pola fiesta, é dicir, os condenados a arder, por outra, os indultados, encontrámonos con 13 títulos queimados durante a 16 perdoados. E de 3 dos pintados na fogueira dixe máis adiante que de los ocurra quizáis se terían salvado. É dicir, mitade, mitade. Ainda se podría afirmar que probablemente Cervantes lería non só os libros salvados do lume, senón tamén os queimados, e que foi a lectura duns e doutros a causa da súa afección a ler, como di el, a inexesa os papéis rotos das rúas. Se temos que procurar alguna idea para contaxiar desta edición a outros, parece unha máis adecuada en mergullar na fogueira cos libros estudados e cos salvados. Queimarse con eles, ler libros que sexan literatura, que teñan lume dentro. Que constitúe para min o lume na escrita? Eu diría que é o conflito. Pensei que o conflito de escritura teña mala prensa, porén eu non concibo a aventura sen desventura. Ainda que a publicidade de certos medios pretendan convencernos de que a aventura é ir a un safari amañado onde os bichos, coitados, están medio aparrados, a unha viaxe organizada na que todo está previsto, eu non creo que exista aventura nunha cazada onde o tigre non ten oportunidade ninguna de tapar o cazador. Mesmo se as veces o elefante se arrepón e truca levando un oso. As novelas que deixaron unha pegada máis fonda en min son aquelas que teñen o seu cerne en conflito. E dos conflitos do que me interesa escribir. Dos exemplos son Matar un rei señor de Harper Lee, ainda pendente de ser traducida ao galego, a García Lumerito, e Ancho Mar del Abrazo de Jean Rhys, publicada por Xerais en 2007. Escritas nos anos 60, o seu círculo de luz faise máis amplo cos anos, pois alumean cuestións sobre as que hoxe nos preguntamos. Matar un rei señor é a única novela de Harper Lee, autora ainda viva, que os seus 86 anos asallan cercando en vez con acedos comentarios sobre literatura ou actualidade. Unhos poucos textos que escribiu despois deste libro, un prefacio de 10 liñas, a edición do 93, exixindo
Por favor, afórrenle una introducción a Reiseñor. Como lectora, odio su introducción. A loita resumirse como a historia dunha loita contra o racismo nos tempos da Grande Depresión dos anos 30 no sur profundo dos Estados Unidos. A teimosía do abogado Atticus Finn en defender un negro ante un xurado branco, en evitar o seu linchamento narrado pola súa filla Scott, un personaxe con trazos autobiográficos. Cápese dun fracaso, unha batalla perdida, ainda máis, unha batalla, unha causa que se sabe perdida desde o inicio. Iso é o que me parece máis interesante da novela. No capítulo 9, Scout, a filla de 7 anos de Áticos, pregunta a seu pai pola defensa que a razón de todos os veciños están en contra dele. Áticos, imos gañar. Non, miña rubia, non. Aquela? Por qué? Sinceramente, porque estamos derrotados desde cenas antes de comenzar, non hai unha razón para non intentarnos gañar, dixo Áticos. Áticos, perdón, sí. O seu defendido morre queimado de tiros. A súa crenza, queremos verdad por as causas perdidas, mesmo saber que o vimos perder, non está de moda na nosa sociedade, que mide todo en términos de éxitos e fracasos, esencialmente económicos. Porén, eu creo, como Áticos, como José Cortés, que titulou o seu libro sobre a UMD cando as derrotas ou tornan a vitoria, que compre seguir lutando por causas que, de momento, parecen perdidas, como a República, a democracia participativa, a primacía dos servizos públicos sobre os intereses privados ou das necesidades das persoas sobre os negocios. Propoño facer os conflitos sociais ou persoais parte da escrita, prender novelas por seu lume, pois as traxedias, sexan clásicas ou modernas, que traban en nós son historias de fracasos, non teñen un final feliz. O que importa para loitar por unha causa, para facer dela o cerne dun libro, non é estar perdida, senón ser fermosa. Tampouco ten un final feliz tan chamar de agrado a novela, porque xa regresou a vida pública aos 76 anos, cando moitos daban por morta e escribían dela a defunta, si a titulada de antemán que o xurado dominará a Tom, nos, comenzado o libro, xa sabemos que a protagonista terá un destino atroz e acabará inundándose por unha fiesta, pois a historia que narra Rhys é a de Antoinette, ou Berta, a primeira muller de Rochester, a toda fechada no sobrado de Thornfield, campo espiñento, en Jamie. E a Rhys atrevese a levar a contraria a Charlotte Bronte. Describe unha novela canónica desde o punto de vista da muller xamaicana, nun exercicio hoxe máis actual, mas que 1966 resultaba novedoso. A primeira vez que lín Ancho Mar de Abrazo bateu en min como unha puñada. Lembro pensar, xa non poderei ler Jane Eyre. É imposible lela, ou polo menos identificarse con Jane, sen que un verme nos alivioe constantemente, bisbando. Jane é un personaxe de muller que fala de igual a igual cos homens, mas lembra Antoinette no sobrado. Jane, collado con Rochester, casou con Antoinette por os cartos, cando era un don sen fortuna, o verdad, desfixo de ser dela. O conflito, a desventura, o infortunio, son os vídeos cos que se tecen non só as novelas chamadas de adultos, senón tamén as juvenis. Este programa de escrita é o que originou as miñas novelas para xente moza, por exemplo, A cabeza de Medusa, que aborda a doble natureza das violacións, a social que segue a física. Na cabeza de Medusa, dúas rapazas enfrontanse a vergoña, o medo, unha loita que retire moito máis valor que castar os tigres. Comecei con unha cita de Kafka e quero fechar o círculo de luz citando a Rosalía de Castro. Tres anos antes de nacer Kafka, en 1880, publicase Follas Novas. En elas, Rosalía anticipa o papel dos poemas como ferrete. Non follas novas, tamaño de tosos e silvas sós, irtas como as miñas penas, feras como a miña dor. Simbolizan en frescura, bravas, magoas, feis.
se nagando a raportades, como non se ves así. Adicta Rosalía nestes versos que Kafka non puido ler, mas que parece citar, que os seus poemas magón. Para ler dos poemas, esta advertencia expresa no prólogo, con referencias e triangulacións dos que uns tras outros de distintos modos vin durante largo tempo sofrir ao meu arredor, e singularmente as innumerables coitas das nosas mulleres. En 1880, Rosalía escribiu dos infortunios de aldeáns mariñeiros, dos emigrantes, das viúvas de libros, das monzas enganadas, da hipocresía, da injustiza e da justiza pola man. Se escribise hoxe, podemos aventurar que falaría da explotación dos traballadores, dos desafizamentos, dos que non poden pagar hipotecas por cantidades que todos habíamos luchadas, da rapina dos bens comuns. Creo que Rosalía concordaría en que escribir e chamar as cousas por o seu nome e en moitas ocasiones levar ao contrario. Dicir que os corpos que ainda permanecen en fosos para a vergoña desta sociedade son dos asesinados por defender a legalidade republicana. As súas voces resonan aquí, en San Simón, que foi un campo de concentración e non outra cousa. Mudar a linguaxe é un dos instrumentos utilizados para as dictaduras. Os nazis, como analiza Primo Levi en Seixo dun Home, chamaban solución definitiva o exterminio, transferencia, alocación aos campos e tratamento especial a aseado. Compre, chamaba as cousas por o seu nome, democracia, a democracia real, e cleptocracia, por usar unha palabra máis sinxela, roubo, a eses organismos internacionais que desgobernan o mundo. As escritoras, os escritores, temos por ferramenta a palabra. A palabra asusta, usada como púa de toso, como ferrete, como manchada, como facho que alumea o incendio. Temos tamén por ferramenta a imaginación, que nos permite soñar que as causas perdidas serán un día ganadas. Porque o libro de vos, e mérito vos con craft, imaginaron que un día as mulleres terían dereitos, serían cidadás, chegamos as mulleres a poder votar, a estudar e a navegar sen disfrazármonos de home. Porque Rosalía de Castelá imaginaba ser posible escribirnos en galego, podemos celebrar hoxe estes novos libros. Convócoos a ler libros que arden, a escribir libros que permanecen.